Hoxe é o Día Internacional da Non Violencia. Ademais, na Coruña, é o Día da Non, na Coruña é o Día da Non Violencia Activa. O noso primeiro obxectivo nesta marcha é a prohibición das armas nucleares. Xa este Concello aprobou por unanimidade unha moción instando o Goberno de España a ratificar o Tratado de Prohibición de Armas Nucleares. Hoxe este tratado foi ratificado por 32 nacións, con 18 máis que o ratifiquen entrará en vigor. Queremos que ao final desta marcha xa o ratificar que o ratifiquen as 50 nacións que se requeren. Pero ademais de paz, queremos non violencia. Queremos un plan de erradicación da fame en consonancia cos obxectivos de desenvolvemento sustentable que dispoña dos fondos precisos para que sexa efectivo, porque a fame, a estas alturas de desenvolvemento, é pura e simple violencia física e económica. Queremos un plan de medidas urxentes contra todo tipo de supremacismo, racismo, segregación e persecución por sexo, raza, nacionalidade ou religión, porque todas estas realidades son unha forma de violencia. Queremos unha Carta Democrática de Ciudadanía Global que complemente a Declaración de Dereitos Humanos, civis, políticos e socioeconómicos. Hoxe dirixímonos aceleradamente cara a unha soa civilización planetaria. O noso xuxeito de dereitos e da responsabilidade social será o cidadán e a cidadana global. Aplicar os dereitos humanos a esta Carta Democrática de Ciudadanía Global será a guía para construir unha sociedade non violenta. Queremos incorporar a Carta da Terra á Axenda Internacional dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable para facer fronte de forma eficaz o cambio climático e, ademais, frontes de insostenibilidade ambiental. A violencia contra o medio ambiente amenaza con facer viable a vida na Terra. Queremos refundar as Nacións Unidas, dando participación á sociedade civil, democratizando o Consello de Seguridade para transformarlo nun auténtico Consello Mundial de Paz e creando un Consello de Seguridade Ambiental e Económico, de forma que se reforcen as 5 prioridades das Nacións Unidas, que son a alimentación, a agua, a saúde, o medio ambiente e a educación. E queremos promover alianzas de movimentos, partidos e ONGs para transitar desde a cultura da imposición, da violencia e da guerra a unha cultura de paz, de non violencia, de diálogo e de verdadeira solidaridade en cada localidade, en cada país e en cada región, desde a perspectiva global que ofrece esta marcha mundial. Durante os próximos 5 meses estaremos a promover todo tipo de actividades pola paz e a non violencia na cidade da Coruña. Queremos que sexa unha boa chega á construción dun mundo máis humano. E como dixo Vicente Risco hai 99 anos, Galicia ten o deber de contribuir á civilización universal e somente preservando as nosas enerxías autóctonas, a nosa capacidade de creación e como poderemos contribuir á civilización universal, incorporando a elas as nosas creacións inéditas. Nada máis, moitísimas gracias. Ben, como representante da Universidade da Coruña, para min é un placer estar hoxe aquí para reafirmar a vontade da Universidade da Coruña a traballar en prol da paz, en prol de eliminar as desigualdades e cualquier signo de violencia a la donde se produzan. Xa se comentou aquí que hai moitos distintos aspectos dentro da violencia. E, por tanto, nós como universidade temos que ser capaces de formar a nosos estudantes para que sean axentes activos en contra de calquer forma de violencia. Eu sempre digo que a universidade ten que formar vos profesionales, pero sobre todo ten que formar vos cidadáns. Por tanto, aparte das competencias profesionales e actividades profesionales, temos que ser capaces de formar en valores e principios de solidaridade, de igualdade, de loita contra a injusticia social. E, por tanto, a Universidade da Coruña estará sempre ao lado das organizacións sociais que
con actividades como esta marcha, tratan de sensibilizar a la sociedad para loitar en contra de cualquier tipo de discriminación, de violencia e, de, digamos, de situaciones de desigualdad que se puedan producir dentro de la sociedad. Además, nos como universidades también estamos total y absolutamente alineados con la consecución de los objetivos de desarrollo sostenible. Temos, trabajamos arreo para poñer a sostenibilidade como un elemento básico da nosa universidade, tanto desde o punto de vista de formación, de xeración de conhecimento, pero tamén de forma de vida e de forma de ser a universidade. A universidade pretende tamén ser unha institución sostible e exemplo de sustentabilidade. Pero non solamente, como moitas veces se fala, desde o punto de vista de recursos ou de sostenibilidade ambiental ou física, do medio ambiente, do urbanismo, de xestión da agua, sino tamén que creo que é moito máis importante desde o punto de vista social, de sustentabilidade social, desde sustentabilidade económica e tamén desde o punto de vista de calidad de vida de todos e cada un dos ciudadanos que temos na nosa sociedade. Por tanto, aquí na Universidade da Coruña reafirmamos tedes un aliado, para participar en todas esas actividades de modo activo, e non porque creamos que esta forma parte digamos, da responsabilidade social, que moitas veces se dice, non, sino porque creemos que forma parte do núcleo fundamental das nosas funcións como entidade pública de educación superior. Por tanto, felicitaros por estas iniciativas, seguir adiante e contar, como repito, sempre coa Universidade da Coruña, que colaboraremos colectivamente e individualmente con cada unha das organizacións que estén aquí dentro das nosas posibilidades, e desde logo contaremos con vos para que nos axudedes a formar esas cidadás que temos na nosa universidade dentro de 22 anos que están formándose nas nosas aulas, e que esos sean os cidadás do futuro que fagan realidad este cambio de paradigma para ter unha sociedade moito máis xusta e moito máis igualitaria. Ánimo a traballar e moitas gracias a todos. A todas, benvidos a Casa do Concello. Moitas grazas, Marisa. Moitas grazas, señor Reitor. Hoxe acollemos neste Concello a presentación da Marcha Mundial. Eu quero, en primeiro lugar, agradecer a todos os participantes, colaboradores, organizacións e todo o tecido social e asociativo, e tamén os concelleiros da Corporación, a vosa presencia hoxe aquí. Esta marcha que se inicia e que remata en Madrid nunha data moi simbólica, que é o 8 de marzo, que ademais, falando de non violencia, rematando precisamente nesa data, pois a implicación de que será ainda maior, porque pois as mulleres estamos a sofrer violencia en todos os ámbitos, en todos os países, e será un dos objetivos a erradicar tamén. Nos sumamos, non nos quedamos atrás nesta conmemoración, a unha reivindicación na que están máis de 3.000 colexios no mundo, 135 no Estado español, e 1 millón de pequenos e pequenas traballando xa na confección de símbolos. Hai antecedentes, a marcha que movilizou en 2009 e 2010 a máis de 2.000 organizacións, e que a Coruña se suma coas distintas actividades que a partir de hoxe pola tarde dan inicio no Centro Cívico do Ágora a esta marcha mundial. A idea que temos é compartir todas as accións positivas que se fan a prol da defensa dos dereitos humanos, un protagonismo especial dos mozos e mozas, promovendo a cultura da non violencia e a conciencia ecolóxica entre os máis novos. Tamén, bueno, implicamos a colectivos particulares nesta edición que se centra na prohibición das armas nucleares, a refundación das Nacións Unidas, a creación de condicións para un planeta sostible e a non discriminación. Nos levamos na Coruña sendo escenario de diferentes eventos, desde a presentación de libros e documentais, instalacións de mesas informativas, dando así cumplimento ao acordo do pasado 1 de abril de 2019 do pleno desta corporación. Do local ao global, o noso compromiso dende un pequeno municipio neste mundo globalizado, que tamén temos que aportar unha sobra de arena para a loita contra a non violencia, para conmemorar eventos tamén de carácter mundial, e que a implicación das administracións locais
pois é tanto máis importante se cabe. Así que simplemente agradecer a vosa presencia, a vosa participación, a organización, compartindo todos os objetivos da Marcha Mundial que agardo sexa tamén un éxito. Moitas grazas.